Querido y admirado Padre López Calo, señores sacerdotes concelebrantes, alcalde, presidente del Concello de Portosón, corporación, señoras y señores. Antes de nada, debo de facer unha confesión. Eu non estou aquí por obligación. Estou por deseo propio, para manifestar públicamente un testimonio de amistad, de admiración e de reconocemento ao Padre López Calo. Ao Padre López Calo, que o conozco xa desde fai 20 anos. E lle temos moito que agradecer como galegos, porque gracias a él, unha parte importante do noso patrimonio artístico e cultural non se perdeu, como dicía outros que me precederon no uso da palabra, co olvido ou co labor das termitas ou da humedade, e se recuperou para que a nosa xeración e as xeracións futuras sigan disfrutando dele. E unha parte dese patrimonio pequeniño o pudemos escoitar con unhas composicións recuperadas polo Padre López Calo. Padre López Calo é moitas cousas. É un dos grandes musicólogos que temos en España. É un dos grandes musicólogos que temos en Europa e iso significa que é un dos grandes musicólogos do mundo. Ten moitas distincións, desde as máis altas distincións de Galicia hasta a medalla de ouro das Bellas Artes do Goberno de España. Pero ten algo que é moito máis importante que todas as distincións e todo o seu traballo, que é un home, como dice o noso himno, un home bo e xeneroso. E eu que o conozco un pouco, sei que, como todos os grandes homes, todas as grandes personas, señan homes ou mulleres, teñen un rasgo que o caracteriza, que son humildes. E eu entendo que dentro da humildade do Padre López Calo, porque é un gran home e ten o rasgo da humildade, estas cousas como as de hoxe lle poden producir un certo pudor, porque non lles gusta que se falen das cousas que fixeron, ben ao servicio da comunidade, porque lles dá pudor. Pero outro rasgo que caracteriza as grandes persoas é a xenerosidade. E eu lle pido ao Padre López Calo que asume e acepte con xenerosidade este homenaxe, este testimonio de afecto e de cariño e de reconocimiento que lle facemos, porque é un afecto que xurve do corazón. Non é un homenaxe interesado, e é un homenaxe dos propios convecinos. Moitas gracias, Padre López Calo.